O delegado territorial da Xunta en Pontevedra visitou esta mañá o Concello de Moraña en compañía da alcaldesa da localidade Luisa Piñeiro e da xefa territorial da Presidencia Marta Mariño co obxectivo de comprobar as obras executadas para a mellora de estradas a través das axudas de infraestructuras de uso público. Visitando estas obras, que, como decía a alcaldesa, contan con presupuesto superior aos 55.000 euros, dos cuales a Xunta aporta un 60%. Dentro da línea de infraestructuras da Consellería de Presidencia, de destacar que deses 3 millóns que ten para esta orden en toda Galicia, na Pontevedra se invertiron máis de 900.000 euros, por lo tanto, máis de 30% desa inversión a nivel de Galicia se invertiu na provincia de Pontevedra. Os traballos supuxeron unha nova pavimentación de 5 viais no centro urbano por un orzamento superior aos 55.000 euros, para o que a Consellería de Presidencia concedeu unha axuda de 33.500 a través desta orde. En concreto, actuouse sobre as rúas 8, 11 do Tor Batallán, 1 e 10, que contaban cun firme deteriorado, polo que se actuou co fin de mellorar a seguridade viaria para o tráfico rodado e a calidade e seguridade para os viandantes. Son unhas rúas do centro do casco urbano que estaban, con bastantes dificultades de tránsito de vehículo, por eso decidimos invertir nestas dúas rúas, principalmente que son moi transitadas, principalmente a do acceso ao centro de saúde e esta que é o vial que, é un pouco a conexión ca carretera de Moraña a Caldas tamén, e aparte, de o asfaltado, a señalización, a pintura e máis as zonas de visibilidade na salida dos cruces. O delegado territorial tamén aproveitou a visita para recordar que o pasado 31 de dicembro o Diario Oficial de Galicia publicou as novas axudas da Vicepresidencia destinadas ás entidades locais, por unha banda a convocatoria de subvencións do Fondo de Compensación Ambiental e por outra banda a orde de infraestructuras de uso público.